O Diario Oficial de Galicia publica a aprobación definitiva do proxecto para mellorar a seguridade viaria no acceso ao Peirao de Portosín. Esta actuación conta cun orzamento de arredor de medio millón de euros. Onte mesmo, o Consello de Asunta autorizou a utilidade pública desta intervención no treito da C-550, na intersección entre o acceso ao Peirao e a Avenida da Deputación no Concello de Porto do Son. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a resolución pola que se aproba o expediente de información pública e definitivamente o proxecto de construción do Plan de Seguridade Viaria de Galicia para a mellora da seguridade viaria da estrada C-550 na intersección co acceso ao peirao de Portosín e a avenida da Deputación no Concello de Portodosón. A actuación conta cun orzamento de arredor de 500.000 euros e onde mesmo o Consello da Xunta autorizou a utilidade pública das obras que serán licitadas nas vineiras semanas. O proxeto ten por a mellora da seguridade viaria da intersección na que confluen a estrada autonómica C-550, o acceso ao Peirao de Portosín e a Avenida da Deputación. Esta intersección atópase cunha curva de radio reducido que provoca que a súa visibilidade se sa escasa, en especial para movimentos dende de a travesía da igresa. A construción dunha glorieta permitirá calmar o tráfico e que os xiros se realicen en condicións máis seguras. A intervención inclúe tamén o acondicionamento da contorna. As actuacións permitirán reordenar e urbanizar o espazo sobrante entre a C550 a Avenida da Deputación que serve de acceso á Igresa de San Sadurniño de Goián e o cemiterio, habilitando zonas de aparcadoiro para atender a demanda existente de prazas de estacionamento e pavimentando do mesmo. Tamén se executará unha pequena pasarela de madeira sobre o rego da Igresa para facilitar o acceso desde o aparcadoiro e a contorna da Igresa.